Bos días a todos, vamos a comezar o tema 18, vale? O tema 18 que se titula, como podedes ver na presentación, Microorganismos, enfermidades e biotecnoloxía. Bueno, primeiro quero vos facer unha reflexión, e é que do temario de microorganismos para segundo de bacharelato hai dúas leccións. O tema 17 é o que ten unha teoría un pouquiño máis espesa, pero por un lado é máis fácil, que son a descripción das bacterias, a nutrición, relación e reproducción bacteriana, a teoría xeral de virus, co ciclo lítico, ciclo lisoxénico que xa explicamos. Pero este tema de microorganismos a 18, sendo fácil, é un pouco rollo de estudiar, porque no libro mezcla todo. Entón, vamos a dividir en dúas mitades. Por un lado, os microorganismos como causantes de enfermidades, e por outro lado, as cousas boas que fan os microorganismos. Entón, nesta presentación fixen as dúas cousas, un resumo do tema 18. Lembrade que ao longo destas semanas vos mandei facer un esquema das aplicacións e despois compartín un feito por min. Bueno, pois ese esquema tamén está incluído aquí. Entón, comezamos. Bueno, primeiro que temos que saber, a ver, que problema aquí está, é que hai algúns microorganismos que producen enfermidades. Eses microorganismos chamanse patóxenos. Bueno, hai outros microorganismos que poden vivir en simbiose con nós. Eses son inocuos. Pero que temos... Hola, ¿qué tal? Bienvenido. Hola, profe. Iker Mazón. Bueno, soy Iker Mazón, aquí. Muy bien, incorporándote. Bueno, pues estamos empezando a explicación a través dunha presentación, vale? Chegas á primeira diapositiva. Entonces, o que é unha explicación do tema 18. Entonces, justo estamos empezando por os microorganismos que producen enfermidades. Estaba aclarando que poden ser todos os microorganismos que están en contacto con nós, pero que son inocuos, como os da flora intestinal, os da boca, os da pel, eses viven en simbiose, son vos, deses non imos a falar. Imos a falar dos patóxenos. Deses outros falaremos no tema da inmunidade. Pero ora aquí, os patóxenos que producen enfermedades infecciosas. Fixadevos na imaxe, temos aí como esta mascarilla tapándonos a cara. Bueno, hoxe en día sabemos o que é eso. Se tendes o libro de diante, os primeiros conceptos que tendes que estudiar é o concepto de epidemia, pandemia e enfermedade endémica. Eso é moi fácil. Unha epidemia é cando afecta a un número abundante de personas, unha pandemia o que estamos vivindo agora, que é a nivel mundial, e algo endémico e que é específico dunha zoa determinada. Pois, por exemplo, que a mellor o que condiciona esa enfermidade pois é o clima. Se falamos a mellor da tuberculose, pois é endémica de Galicia. A mellor non existe noutras zonas onde non haxa humedade, ou, por exemplo, se falamos da malaria, endémica de zonas tropicales. Entón, vamos a engadir outros dous conceptos que a mellor non se ven ben na presentación, porque deixei aí o vídeo para que se nos vexa un pouco, pero sería saber que é o concepto de hospedeiro. Un hospedeiro sería, por un lado, os que non son definitivos, que son os que poden ser transmisores da enfermidade, as poden transmitir, e despois os definitivos, que son os que apadecen. A infección microbiana pois pode afectar solo a un foco ou ser sistémica e afectar a todo o organismo. Por exemplo, un foco. Imaginadevos que vos cortades e vos entra aí un xermen, pero esa infección solo está afectando ese dedo. Pero se se estende o resto do corpo é un infección sistémica. Con conceptos relacionados que tamén tendes que estudiar son os seguintes. Que é un factor de virulencia, que é o concepto de viroide e de prión. A ver, un factor de virulencia son aquelas sustancias que poden, de algún xeito, incrementar os efectos, os síntomas e causar as enfermidades, que suelen ser as toxinas, sustancias químicas ou enzimas extracelulares que fabrican e son liberados por os microorganismos. Pero, ahora ven, dúos términos que non falamos deles como microorganismos, porque realmente non o son. Son os viroides e os prións. E vos puxen aquí unhas imaxes pois de plantas enfermas e de aquí dunha vaca. Cando foi a epidemia das vacas locas, non vos acordaredes, pero mirade, ora os explico o que a causaba. Un viroide sería unha molécula de ARN circular, unha molécula pequena de ARN
pero que ten capacidade para infectar as células vegetais. E nin siquiera ten unha cápside, como os virus. Lembrades que os virus tiñan ADN ou ARN e unha cubierta proteica. Bueno, pois un viroide é unha molécula simple de ARN que pode atacar células vegetais. Bueno, moi ben, a nos non nos ataca, pero pode estropear as cosechas ou que sea. Os prións. Os prións son tamén proteínas, glucoproteínas con capacidade infecciosas, que ademais causan enfermidades relacionadas co sistema neurolóxico, como foi o caso do mal das vacas locas que os poño aí. Foi causado por un prión. Entonces, xa coñecéis, tedes que saber estas dúas definicións. Clasificación das enfermidades según o organismo que a produce. Bueno, vamos a ver, as enfermidades as podemos clasificar e as vamos a clasificar atendendo a varios criterios. Como se contaxian, que nas produce. Ora, como nos estamos centrando no tema dos microorganismos, son enfermedades infecciosas, as que producen os microorganismos. Que significa eso? Que se poden contaxiar. As clasificamos atendendo a que microorganismos produce. As que producen os virus, bacterias, protozoos e fungos. Bueno, fixadevos nun momento. Neste cuadro non é igual a clasificación dos virus, que está un pouco máis á esquerda, que a clasificación destas outras. Por qué? Porque os virus, vos poño aí, non son seres vivos, son acelulares. Son máis pequenos que calquer outro microorganismo, pero non son seres vivos. As bacterias son procariotas, os protozoos son eucariotas e os fungos son eucariotas. Isto sabédelo todos, non? O téndelo todo claro, ou non? Sí. Sí. Os virus non son seres vivos e por eso non nos podemos clasificar dentro dos 5 reinos. Bueno, enfermedades producidas por os virus, moitas. Aí no libro citamos algunhas, eu poño algunhas. Pero a poliomielitis, o sarampión, a febre amarela, a gripe, o herpes, o sida, a rabia, tendes producidas por bacterias, que son procariotas, botulismo, cólera, faringitis, meningitis, peste, etc. Non un montón de eles. Protozoos. Os protozoos, por exemplo, a malaria, produce un protozoo, aunque é un pouco curioso, porque pensamos que é un insecto que a produce, pero o insecto que fai é levar o protozoo. Outra que non me lembrei de por aí no cuadro, estás me acordando ahora, é tamén a tosoplasmose. Non sei se vos sona, cando as mulleres están embarazadas, que lle fan unha proba para saber se son inmunes ou non a tosoplasmose, e que, curiosamente, a transmiten os gatos. Sin embargo, quen a produce é un protozoo. Posiblemente todos nós estemos inmunizados a tosoplasmose ou estar en contacto cos gatos se transmiten este protozoo e non ten maior gravidade, pero no caso das mulleres durante o embarazo si pode afectar. Bueno, producida por un protozoo, como unha curiosidade. Os fungos, que son eucariotas, producen enfermidades que todos coñecemos, sobre todo as que nos afectan á pel, non? Cando temos hongos producidos ou pediatleta, e outros. Clasificación das enfermidades según o medio de transmisión. Tamén vos fixen un esquema porque tamén no libro pon moita teoría. Entón, é mellor que despois comparto tamén esta presentación para que teñades aí o esquema. Pode ser por contacto directo. Claro, se tú tes unha ferida e directamente aí entra o microorganismo. O tétano, por exemplo, producese así. A rabia, cando un perro rabioso morde a unha persoa. E o caso do tétano, seguro que algunha vez de pequenos estaba xogando, os decían moito cuidado cas puntas oxidadas, ou moito cuidado con si te cortas con algún ferro que este por aí abandonado, porque pode ter esa bacteria e que pase a través da ferida e producir trastornos graves no noso corpo. No caso de transmisión por animais, como vectores mecánicos ou biolóxicos. Que é isto de vectores mecánicos? Pois o mellor, un microorganismo que está nas patas dun animal ou no lomo, pero que a él non o está infectando. Sin embargo, é un vector biolóxico cando ese animal pois está tamén padecendo síntomas dese microorganismo e despois o transmite a nós. Polo aire se transmiten a maioría, que é o que nos pasa ahora tamén co caso do COVID-19. Polo aire, tose, esbirros, fala, resfriados, sarampión, a tuberculose.
por auga e alimentos, cando nos ingerimos auga ou alimentos que contén ese microorganismo. A salmonelose, o botulismo, poliomelitis, mirade, é moi importante, falaremos ao final, a última pregunta, sobre como manter todos os alimentos fora do contacto dos microorganismos, para evitar precisamente isto, que nos podamos contagiar de enfermidades que se transmiten por augas e alimento en mal estado. E despois, pois, por vía sexual, todas as relacións sexuais poden ser transmisores de enfermedades tan graves como a sida, herpes genital, papiloma humano, sífilis, gonorrea, etc. Entón, levamos dúas clasificacións. Unha era según o microorganismo que producía a enfermidade e outra según a forma de transmitirse. Nesta diapositiva vamos a falar de que tamén é importante cultivar os microorganismos. Algún pode pensar, pero vamos a ver, se os microorganismos son tan malos, por que nos interesa cultivalos? Por que non son tan malos? A partir de agora vamos a dedicarlle moito tempo a todos os beneficios que podemos lograr a partir dos microorganismos. Entón, para cultivalos, existen unhas técnicas de laboratorio que vamos a citar, non vamos a profundizar nelas. O medio de cultivo dos microorganismos máis empregado é o agar-agar. Mirade, unha bacteria, todos sabedes que ten unha reproducción asexual moi simple. As bacterias crecen, divídense en dúas por bipartición. Entón, se teñen comida e nos queremos multiplicar bacterias, e algún dirá, pero para que queremos multiplicar bacterias? Bueno, pois imagínate que tú tes unha bacteria que has manipulado xenéticamente e que vas a conseguir que esa bacteria esté fabricando unha hormona ou unha vitamina ou algo que é interesante para o ser humano. Si consigues que esa bacteria manipulada se multiplique, que a podas cultivar, pois que ben, porque así, con menos técnicas, consigues máis bacterias modificadas genéticamente, por exemplo, non? Entón, podemos illar ese medio de cultivo e podemos sometelo a dúas técnicas que vos veñen explicadas no libro, pero considero que é suficiente con que as citedes, que é a disolución e as estrías. Se vos fixades nas estrías, é un pouco difícil de ver, cando miredes o libro, tendes unha placa Petri que fan como dibuxos, como se foran arrugas. O que están facendo é inoculando microorganismos nesa placa Petri. Están introducindo microorganismos e fan así as estrías. Simplemente citades que se poden illar os microorganismos, se poden cultivar en medios de cultivo como agar-agar e poden crecer. O que pasa é que, como, excepto os virus, nos estamos falando ahora de illar e cultivar non virus, que igual non o aclarei, sino bacterias, sobre todo bacterias, pero protozous ou fungos. Pero sobre todo o que máis nos interesa son as bacterias para manipulalas genéticamente. E tendes aí unha gráfica cunha curva de crecimento bacteriano. Fixadevos, nun primeiro momento, se queremos cultivar bacterias en laboratorio, tense que adaptar a ese medio. Entón, apenas hai crecemento. Pero despois hai unha fase exponencial que crece moitísimo, multiplícase, e despois mantense. E despois hai que ter cuidado, porque poden morrer. Por que? Porque ese medio de cultivo non é eterno, son seres vivos e cando se esgota, pois poden desaparecer. Entón, esa gráfica, unha similar, tamén atendes no libro cando fala de crecemento microbiano. E despois, pois que hai un control microbiano, ten que haber ese control que pode ser físico ou químico. No momento en que non nos interese ou queramos eliminar eses microorganismos, o podemos facer pois con antibióticos, por exemplo, sería un control químico. Ou podemos facer con radiacións, por exemplo, como poden ser radiacións ultravioletas. Estou mirando para baixo a ver que cara tendes todos. Se estades moi aburridos ou non. Calquer duda, facedia cando queirades, vale? Agora vamos a pasar a outra parte interesante, a mellor do tema, que son os microorganismos e as súas aplicacións. Entón, aquí nesta primeira portada tendes os tres aspectos a ter en conta, que son que participan nos ciclos da materia, que é moi importantísimo o papel da biotecnoloxía microbiana e como temos que ter un control biolóxico, sobre todo na industria alimentaria, con respecto aos microorganismos. Entón, son estos tres apartados, que isto se corresponde máis ou menos, ou casi todo igual, co esquema que vos compartín sobre as aplicacións dos microorganismos, vale? Que incluía o final do tema 17.
o tema da azaoito. Entón, o primeiro, nos ciclos da materia, sobre todo, van a producir funcións de descomposición e de mineralización. Por que? Bueno, pois mirade, o ciclo do carbono, que é moi, ou quizás o máis traballado desde a ESO, sabedes que a única forma natural de absorber dióxido de carbono é a través da fotosíntese, non? Que fan as plantas, pero tamén as bacterias. As bacterias fotosintéticas están absorbendo CO2, dióxido de carbono, e están eliminando oxígeno. E, por outro lado, bacterias e fungos, cando morremos os seres vivos, descompoñen eses restos orgánicos, están enriquecendo o solo de nutrientes, vale? Eso sería o que hai que destacar dentro do ciclo do carbono. Do ciclo do nitróxeno, vos dixen, fixadevos ben nas bacterias, porque é un pouco o diferente, non? A pesar de que na atmósfera temos moitísima cantidade de nitróxeno, ningún animal nin as plantas poden absorber directamente o nitróxeno. O que non fan son as bacterias. Entón, aí tendes un pouco representado, non sei se me imagino que o veredes ben, eu leo perfectamente na presentación, bacterias fixadoras de nitróxeno nas raíces das leguminosas, bacterias fijadoras de nitróxeno do solo, e despois fala dos descompoñedores e volve outra vez a falar das bacterias nitrificantes e desnitrificantes. Bueno, vamos a aclarar isto un pouco. Entón, por un lado, no ciclo de nitróxeno temos as bacterias que fixan o nitróxeno, non? Que son capaces pois de absorber nitrógeno do aire e incorporalo ao suelo. Esas bacterias que vos sonen os nomes de Rhizobium e Azotobacter, sobre todo Rhizobium, porque recordo algún examen de selectivo de cursos anteriores que o nombraban o Rhizobium. Procurarei, á volta de Semana Santa, compartir os exámenes de selectividade da Sabau cando era selectividade, e que non están na CIUGA. Antigos que teño eu, vos compartirei con fotos, porque xa empezaremos a repasar, empezaredes vos tamén con un pouquiño máis de concentración, porque, como xa sabedes, se manteñen as fechas para julio, alégrame moitísimo de que poidades acceder a esas probas, pero claro, iso implica que temos que facer unha evaluación ordinaria, que ainda non sabemos como se vai a facer, según cando nos digan e como nos digan. Entón, unha vez que facemos as bacterias fixadoras, nos fixamos no Rhizobium. Ahora nos fixamos nas bacterias descompoñedoras, nitrificantes e desnitrificantes. A ver, as descompoñedoras, pois aí tendes, unha vez que aparece un cuello dibuixado no gráfico, pois esas bacterias tamén van a estar actuando sobre restos orgánicos dos seres vivos. Eses seres vivos tamén conteñen proteínas e outros compostos nitroxenados que vamos a descompoñer gracias ás bacterias e que enriquecen o chan, non? Esas serían as descompoñedoras. As nitrificantes, pois son capaces, que o tendes abaixo de todo no gráfico onde pon amonio, á dereita, fixadevos, as bacterias que son capaces de coller o nitrógeno do aire o convirten en sales minerales. Esas son as fijadoras. Pero despois, esas sales minerales, como amonio, os podemos transformar nunhas sales minerales mellores para que podan ser absorbidas por as plantas. Iso é o que fan as bacterias nitrificantes. Transforman o amonio en nitritos e en nitratos. A ver, hasta aquí. Isto a veces se podía un pouco parecer confuso. Todo isto está en el esquema, ¿no? Que mandaste tú. Eu penso que sí, pero o que penso que creo que vexades esa relación é entre as bacterias fixadoras e as nitrificantes. As fixadoras fan que o nitróxeno se incorpore ao suelo en forma de sal mineral, pero que despois esa sal mineral inicial se transforma nunha sal mineral absorbible por as plantas, que é o que fan as nitrificantes, vale? Entón, se vos fixades no esquema, nitritos e nitratos poden ser asimilados por as plantas como savia bruta. Entón, o nitróxeno do aire deu a volta e ora volve subir ás plantas. E logo tamén temos a posibilidade de que desde eses nitratos que formaron as bacterias nitrificantes se devolva directamente en forma de nitróxeno gas ao aire. Como? Por as bacterias desnitrificantes, que son capaces de desfacer esas sales minerales e liberar nitróxeno. Botadelle un vistazo a isto das bacterias do nitróxeno por si tendes algún problema e o plantexades. Mellor?
Pero digo, porque mira, en el librito pequeño no habla no tiene todo esto, solo tiene directamente lo de la biotecnología y tal. Entonces, Ah, bueno, porque esto es o anterior, escucha. É que mirade, no librito pequeño, yo os mandé el otro día hacer un esquema de las enfermedades, de la parte que expliqué en la presentación. ¿Visteis cuando puse esta transición? Hasta sí, sí, aquí. Lo sí, que sí, hay está antes se todo. corresponde con el esquema del librito pequeño, que eran las enfermedades. Pero ahora centraros en el libro grande. El librito pequeño lo que hace es un resumen del grande. En el libro normal, en el tema 17, tenéis dos mitades. Las mitades son, la primera, las enfermedades, que lo acabamos de explicar, y la segunda es esta. Solo que en esta mitad de las aplicaciones, os recuerdo que se incluía el final del tema 17, que son los ciclos de la materia, ¿vale? Entonces, a ver, todos, y Carlos Vale, porque vale. acaba de plantear esa pregunta. En el tema 18, las aplicaciones no empiezan con los ciclos biogeoquímicos. Esto lo he extraído del final del tema 17. ¿Está? Ah, sí, está aquí, sí. ¿Sí? Bueno, pues Aquí yo vamos a estoy, seguir. O que pasa que vos estaba intentando aclarar que vos fixades nas bacterias do nitróxeno, porque é que me parece que ten algo máis de dificultade a hora de estudiarlo, vale? Seguimos con outra aplicación. Entonces, ahora xa vos enganchades na teoría do tema 18, cando xa nos fala da biotecnoloxía microbiana. Bueno, primeiro, que é a biotecnoloxía? Son todas as técnicas que nos permiten obter beneficios pois a partir dos seres vivos, non? Entonces, pero claro, esos beneficios o que facemos é manipular microorganismos, pero microorganismos que son seres vivos. Como manipulamos as bacterias, os fungos e os protozoos, vale? Entonces, en ningún momento vades oír hablar dos virus ahora, porque na biotecnoloxía o que vamos a manipular son seres vivos. Entonces, vamos a manipular os microorganismos que son as bacterias, os fungos e os protozoos, vale? Sobre todo as bacterias e os fungos. No primeira aplicación que tendes é na industria da alimentación. E aquí, como xa estudiamos as fermentacións na segunda avaliación, no catabolismo, pois nos vamos a centrar nas fermentacións. Nas fermentacións que van a estar presentes no viño, na produción do viño, da cerveza, do pan, as fermentacións do queixo, de todos os derivados lácteos. Entón, tendemos que fixar en dous nomes, dous microorganismos. Saccharomyces cerevisiae, que participa en casi todo, a cerveza, o viño e o pan, e o lactobacillus, que o nome xa vos axuda, é unha bacteria que fermenta a fermentación láctica a partir dos azúcares do leite. Despois, por inxeniería xenética, tamén é moi importante. A inxeniería xenética é unha aplicación, é unha parte dentro da biotecnoloxía. Cando tú aplicas técnicas aos seres vivos, pero que vas a facer é manipular os xenes, pois isto vai ser estupendísimo para que, pois para corregir enfermedades xenéticas, para producir medicamentos, hormonas, vitaminas. Entonces, sobre todo, é importante que o que vamos a facer é, vedes que nesta foto non é real, hai un bisturí manipulando o ADN. En definitiva, o que se fai en enxeñería xenética é con enzimas de restricción, pequeñas moléculas que non son perceptibles, o que se fai é cortes no ADN, manipulacións e cambios, mutacións, ADN sintense, ADN recombinantes, e despois introdúcense eses xenes noutros seres vivos para obter pois, ventaxas. No caso da biotecnoloxía microbiana, seguimos resaltando a industria farmacéutica e aquí tendes que a produción, resaltar a produción de antibióticos, de vitaminas, de hormonas, de aminoácidos, de enzimas. Todo isto se produce de forma artificial, técnicas de enxeñería xenética. Cando falamos de que este alimento está enriquecido con vitamina A, B, C, pois posiblemente sexa así, pero esas vitaminas son extraídas a través de técnicas de enxeñería xenética e de industria farmacéutica. Outro apartado moi importante é como podemos empregar a biotecnoloxía microbiana na mellora do medio ambiente. Pois, por exemplo, podemos destruir insectos. Imaginademos que temos o escaraballo da patata, que o que fai é matar a patata, pero se conseguimos unha bacteria
que dañe a ese escarabajo, pois estamos salvando aos cultivos de patata. Entonces, podemos, de algún xeito, crear, manipular e obter microorganismos que produzcan melloras do medio ambiente, ou incluso os bioinsecticidas, que isto, a partir de seres vivos, poder solucionar plagas ou outras infeccións. Imaginadevos tamén, por exemplo, pois, que haxa un paxaro que se coma ese escaraballo da patata, pois mellor, porque é como máis natural e conseguiríamos, a mellor, estimulando a produción pois, deses seres vivos. Outra aplicación que ten os microorganismos no medio ambiente é a depuración das aguas residuais. Que sepades que en todas as EDAR, en todas as técnicas de depuración, como sucede en Reza, en cualquier depuradora, hai un tratamento, o primeiro que fan é eliminar os sólidos en suspensión, pero despois aplican o tratamento bacteriano. O que fan é que ao aire libre hai unhas piscinas que chega a auga toda sucia e o que fan as bacterias é digerir, comer, catabolizar, e o fan en condicións aerobias, o aire, porque así o catabolismo é máis completo. E logo a degradación de hidrocarburos. Isto tamén é algo moi bo, natural, cando, por exemplo, falábamos de todos estes desastres, destas mareas negras producidas por home, como pasou co Prestige, con outras moitas, esas cantidades de fuel ou de petróleo liberadas ao medio mariño poden ser comidas por as bacterias, o que pasa é que eran demasiadas cantidades. Entón, de forma natural, non terían que pasar moitos anos para que foran absorbendo eso, pero se as liberacións de hidrocarburos son non tan exageradas, non en toneladas, as bacterias son capaces de degradar. Para rematar, digamos que levamos as enfermidades, levamos as principales aplicacións dos microorganismos e agora unha recomendación, que hai que ter un control microbiolóxico na industria alimentaria. Entón, que falábamos? Falábamos de que os microorganismos se emplean na industria da alimentación para fermentar e producir un montón de alimentos, sí, pero temos que ter moito cuidado porque se na industria de alimentación proliferan os seres vivos, os microorganismos, perdón, pois que vai a pasar? Que nos van a causar enfermidades. Entón, ese control microbiolóxico, en que se basa? Pois se basa na manipulación aséptica. Pois todo desinfectado, non contaminar nada. Nos agora todos estamos moi concienciados con manipular de forma aséptica todo o que nos rodea, non? Tratamento de calor ou frío, os métodos de conservación dos alimentos. Ahora tamén estamos comprando alimentos e temos na casa, pero o tens que ter refrigerado, congelado, ou hervir os alimentos, pero sabemos que os métodos de conservación o que fan é frenar o crecimiento dos microorganismos, non interrumpilo, non? Os aditivos, cando nos estamos engadindo pois azufre, vinagre ou sustancias elaboradas de un xeito artificial, sustancias químicas, estabilizantes, colorantes, acidulantes, para conservar os alimentos. Deshidratar, sempre que haxa auga nun alimento, a posibilidade de que crezca o microorganismo é maior. Entón, cando temos alimentos deshidratados, pues estamos garantizando que nos fagan menos, o sea, que non crezcan os microorganismos neles. E logo tratar os alimentos por radiacións ultravioleta, pues para matar os posibles microorganismos. Eso é un control microbiolóxico que existe na industria da alimentación para que cando chegue a nosa casa eses alimentos, pero cheguen ben. Pero nós temos que asegurarnos de mantelos ben. Entón, con isto vamos a rematar o tema 18 dos microorganismos. Fixen esta presentación porque penso que vos xunta todas as ideas e incluso podedes estudiar por ela, vale? De todos os xeitos, farei da inmunidade algunha presentación máis. Non vos olvidedes que o tema 17 ten bastante teoría sobre as bacterias e os virus, ciclo lítico, lisoxénico, a transducción, que as expliquei en sesións anteriores. Vos aconsello que ahora na Semana Santa pois que descansedes, que miredes por a saúde dos vosos e a vosa, que estedes tranquilos e que vos organicedes. Entón, no caso da bioloxía, pois esta parte dos microorganismos, tema 17 ou 18,
intentade estudialos a vosa maneira, pero onde vos ao día, e eu a volta vos vou a publicar o tema da inmunidade. Tendes algunha dúbida do explicado ahora? Chicos, No. Lo de ahora no. seguro, todos, chicos y chicas. ¿No? Bueno, pues vou a deixar de gravar, vou a cortar a grabación, despois despedímonos un momentiño e xa está, vale? Bueno, a ver se son capaz de cortar ben a grabación. Está... Bueno, ahora xa vos vexo a todos. O